porque observamos no vosso comportamento que está un pouco acortellado. Vamos a contar. Es un grito. Sí, sí. Sí, sí, sí. Ya veis, I was right. I was 5, he was 6. We rode on horses made of sticks. You were black and I were white. You would always win the fight, Ben, Ben. You shot me down, Ben, Ben. I hit you down, Ben, Ben. Tell off you some, Ben, Ben. My baby shot me down. As túas palabras, droga, son gatos enfermecidos, enredantes, escapan de ti e que apunta no rabo, persiguen o rodo da minha saia. Persevera e seduce. O seu lombo, o lombo das túas palabras, pénsase como a un arco, refléjase contra o interior das miñas pernas e persigue a debilidade dos meus xeóndios. Since every change in time, the natural life I got in mind. You could always knock and say, remember when we used to play bang bang. Ofrécense as tuas palabras, todas entre os meus zapatos, panza arriba, xira na cabeza para mellor ver e gravan a súa mirada na minha roupa interior. E relámpagos. E é por iso que estremezo, que teño que percorrer a saia, volver aos sitios, colocar a camisa, subir o sostén. Porque as túas palabras son encaixas tuyas. Saben casar. Xogan comigo e con afiados dentes prenden polo pescozo todas as obsesións que eu poida alejar. He's been on the wire. Said his face sometimes and cry. He didn't even say goodbye. He didn't even take the time to lie. Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I keep it down, bang, bang. Set off the sun, bang, bang. Where you fight them? María Gado, máis conocidas como Alda ao Lado. Somos dúas persoas normais, de aí o título da nosa intervención. O único defecto que temos é o de ser poetas, e de eso só ten culpa o sistema universitario gallego, que non nos quiso licenciar no seu momento, a pesar de que nós tampouco temos ningún esfuerzo para acabar a carreira. E eu fiz 8 anos de esforzo para acabar a carreira. 8 anos de esforzo na cafetería e creación de físico. Entonces, esa falla é o único error que traen as nosas personalidades. Por lo resto, somos xente normal, falamos a nosa lingua así como podemos, expresámosla moi a miúdo, tampouco nos importa moito. Hoxe venimos aquí a unha cosa que estamos aquí falando de lingua, a cantar unha canción en inglés, que vos parece? Así somos nós. Así somos nós. Prometemos facer un resto en galego. Sí, a verdade, cando puxemos o título, decidimos poñer xente normal, porque para facer eso facilita a normalización. Nós normalmente vamos por aí con o noso galego bastante ben. Menos unha vez que fomos a Portugal e había tíos da televisión española que nos preguntaron por que non nos facíamos en castelán. Cosa que nos sorprendió bastante, tiña un concepto lingüístico que nos os portugueses temos un pouco bastante extrañados, en plan, unha cousa é colonialismo e outra cousa é invadir os portugueses. Esta declaración de guerra que nos hizo la hacerlo castellano, sin tratar de castigo nos tiene. Bueno, quitando aquella fantástica experiencia, nunca tuvimos ningún problema. Además de contarnos aquí a
recitamos o recital poético, que aparte máis farragosa de todo este asunto que é o recital en sí. Cousa que vos xa estades acostumbrados, porque máis de 14 horas, e non é farragoso, xa estás curtidos, e non preocupes, porque moito estos son poemas adoitan durar 2 minutos. Sí, non vos preocupéis. No, nunca nos morreu ninguén, non se sabe ninguén que morrera en un recital de poesía. Bueno, claro, casi matamos ao home, pero foi aí, non fomos nós. Fui porque non estaba acostumbrado a beber, non rozábamos de libro ao paseo público, pero claro, baixo a un ten que saber os límites, non? Ben, digo, como iba a decir, vos nunca morreu ninguén no recital de poesía, cosa que non se pode decir dos concertos de rock and roll ou da mesma arte do teatro, na que o propio moría por rivalí recitando nin escritando poesía nunca morreu ninguén. Apagades este día especial. Non fomos. Está todo o mundo vivo, non? Bueno, pois, a parte farragosa, o recital de poesía. Foron os teus ollos os que entraron na miña casa empuñando fachos. Creouse así esa luz fermosa e falsa que manipula a caridade cando cae o sol e cae de pé. E todo o que molesta aquí apartábalo con pequenas patadiñas e facilitarle o cuarto a súa longa melena de anos de despiste. Esa foi a tua maior infidelidade, facer do desexo o valente termo que enche a boca das cobardes. Tenta querer tocarme. Agora mesmo, cada centímetro cargado da nosa pel vale unha pasta. Eu rodeíme de palabras por todas partes menos por unha, e desde aí controlo cabos e golfos do teu corpo. Non é raro que sinta que a miña voz é unha muller barbuda. Vai de pobo en pobo, nunca chega a espirse, ten serias dúbidas sobre se podería dedicarse a outro oficio e unha tristeza en cada porto. Militas nese lado da cama, onde o carballo centenario, unha noite confundimos, outra noite confundín as túas mans cas miñas, e ali souben que non podía facer nada máis que abandonarme para que de min dispuxeras. Pago religiosamente a factura da luz que non se atende. Comen grazas a min en homes que contratei para sosterme a cabeza en cada bico. Menos mal que non é desa clase de amor que te volve imbécil. E a min alegra de ser tan torpe intentando explicalo. Valorade vos, se merecemos a fogueira ou se xa vivimos nela. Ben, a historia da primeira canción e do primeiro texto que fixamos non era de todo inocente. Nos, como xente normal que somos, escritoras que nos sentimos normais, temos poucos textos que falan sobre a lingua en sí, e escollemos ese texto da primeira canción do Bambán, porque é un texto que fala dun libro meu que cada poema é un amante, e ese amante é o orador, é o amante que se jana pola palabra. Ao fin e ao cabo, a lingua está moi ben, pero a palabra que lo ten. Entón, esa foi a razón para que escollemos ese texto. E agora eu quería recitarvos un poema que me gusta moito, é dos meus poemas preferidos, que está dedicado ao meu fillo vello, que ten 7 anos, un texto que é un poema que se chama Poema perdido dunha botella. É un texto que forma parte dun libro que se chama Oso Mamasi. Sempre me gusta recitar este texto e explicar o título, porque cando o meu neno era pequeno comenzaba a falar, que é unha cosa moi interesante de ver, que pena que faltara tanta clase durante a carreira, porque creo que falamos deste asunto. Resulta que como empeza a falar, non ten ainda todas as palabras metidas no software, vale? Pero no disco duro. Pero sí que ten algunhas estruturas, e era moi chamativo porque, bueno, que xa me como contonadas, eu vou contar a anécdota ao meu fillo, era moi bonito de ver, porque o meu fillo, para dicir que quería algo, se xa para expresar unha afirmación, expresar unha pregunta, era unha cosa moi bonita. Entonces, cando quería Josanitos, por exemplo, viña e dicíache, Josanitos, mamá, así? Esto, claro, era evidente que se debía que non se bajábamos cas cousas así, claro, que Josanitos, sí. E cando era moi pequeniño, recordo unha vez que estaba así, medio tristón, e nós me dicíamos que abrazo de oso, dábamos os abrazos de oso, e todas esas expresións estúpidas que os pais temos con nosos fillos, non? Este tipo de tonterías familiares. E
Y entonces él recorda aquel día que se lle pasara, que estaba triste por algo, ven correndo xunto a mí e díxome, oso mamá, sí? E daí é onde ven o título de este libro, ¿no? Aí foi cando eu reconciliei a carreira que nunca acabei. Se atendera, seguro que todos tiña algo de esto, ¿vale? Porque se tuvo que llegar que eu xa se dara cuenta, bueno. Non sei, claro, el regalo de cumple é mucho regalo unha matrícula, para filoloxía. Ahora que va a letra con ti. Ben, este poema perdido unha botella dedicado ao meu fillo que xa sabe todo o que hai que saber sobre a lingua galega para galego con nós e para o resto do mundo. E eso. Para o océano, ti eras só un neno de taniqueiras vermellas de area encerrado. Un brazo fortemente prendido da miña saia dorada. Teño un medo dos bichos, mami, dos bichiños do ramo. E con forza de xigante, podías pela terra. Só así deixabas que o mar se lambese, se balanzara as pernas. Metidos ti e máis eu, fronte á liña pola que a tarde escapa. Mollándose o rodo da saia, as puntas do mar. Ti acordas feliz. Eras só un neno. O abrigo do monte de Mallón, os dous éramos pequeniños, como as caramuxas no areal deitado. Un dedo de brisa percorrendo as nosas costas, peiteando as ervas de namorar no lombo da praia. E esas outras plantas, mami, esos que son como rabiños de coello. Son, sí, son. E cando se moven así, é porque os coellos están contentos. Están, sí. Están. Lembra? Eu escribía a propio mar. Estás aquí neste poema, ves? E mamá tamén. E o mar. Bichiños do mar. Tamén. E os rabiños de coello. Todos aquí, metidos dentro desta botella, construindo un recordo deste día. Botaba a mar, meu amor. Pero calabas, agarrado á saia que a brisa preñaba. Onde iremos? Pois, onde o mar nos leve. Habemos volver? Pois, non nos sabemos. E ti estarás comigo. Eu, ata o último verso. Bueno, como xa sabedes, en Galicia perdemos un día entre 20 e 50 galegofalantes ante a incapacidade e posibilidade que ten a xente e a frustración de colega non poder colocar correctamente pronomeados. Considérase, bueno, esa é unha das causas pola que isto vai en cohete para baixo, non? É así. Eu só pude atender porque tuve que salir e cando xa me perdí un pouco da conferencia da charla anterior do noso compañeiro catalán e por causa da miña vida lembrei de que os galegos, fui a única conclusión que saquei con a que me atendí, galegos vamos de ventaxa aos cataláns, algo por primeira vez na nosa vida e a está salindo aquí para o cuarto de baño toda enchida porque en canto a discusión da lingua levamos ya anos de ventaxa. E se me conservan algún adolescente que fala galego, non xa non me espera ningún. Unha das razóns que queremos decir máis eu radica efectivamente na colocación do pronome átono, que como vos ben sabedes, aquí non vai falta que den unha explicación de instituto, que vos parecería bastante simplona, sinceramente, que como vos ben sabedes é o kit da cuestión da lingua galega, non? Sabedes tamén que ser pronome átono é bastante difícil, o se podedes vos imaginar, ser pronome tónico teno todo,
os chichis, das linguas, todo o que é el pronome tónico, estás ali nun sitio privilexiado, nos suxeitos, son moi raras as ocasións nas que se prescinde de ti, e estás ali, todo xira ao teu redor, todo Dios se coordina contigo, eres un lugar personal, non hai nada que este mundo. E despois está ser pronomeado, esa rémora do verbo. Pero ser pronomeado non é tan así, é peor ser determinante. Determinante é unha puta mierda. Pero ser pronomeado non é moi difícil, e xa en outras linguas é difícil, pero en galego, que unhas veces vai antes do verbo, outras veces vai despois. Si, é certo que expliquei unha vez contar que había unhas normas que rexían a colocación pronominal, que estaban escritas nunhas tablillas de cera, que foron levadas Manolo electricista. foron levadas a Xerusalén, ali estuveron, non sei que as cruzadas empezaron por ese asunto de recuperar as normas de colocación do pronomeado, ao final a cousa non saliu ben e está o mundo así, pero nós animamos a todo o mundo a que fale galego da súa ignorancia, porque o bonito é falar de que un non saiba colocar o pronome, e ademais no noso país, na nosa lingua, porque é completamente no noso país, E chegase alto, sobre todo. sí, hai grandes exemplos de xente que cargos importantes, sueldos que vos nunca podedes ni imaginar, vais a faceros colocar o pronome, incluso distinguido do que do che, e non hai ningún problema, aí están cobrando na súa. Creo que nos próximos libros de texto se van a incluir 3 ou 4 discursos de Feijó para que donde pon el propone en outro lado. Ben, entón, nós un pouco afectados por este asunto, porque nós somos conscientes de que o galego morre, pois mira, tamén se vai acabar a terra, xa vos digo, só ten un tempo, só ten unha duración determinada, é unha cousa eterna. Que non nos vai a tocar, eso xa é cousa vosa, pero todo se vai acabar, a terra tamén se vai acabar e o galego antes. A nós eso tanto pouco igual, non? O que nos preocupa é que se dilúa o español. O bonito sería que morrera así, porque Se morrer, que morra, pero... entonces, dixemos, nos vamos a axudar un pouco a esta xente que está facendo ser fracaso, porque vai contar con a exposición, por interés, e que non ten puta idea colocar o pronome, e vamos faceremos unha canción, producimos unha canción do clásico castelán ao gallego, e colocamos os pronomes a todos no seu sitio. É posible colocar guai todos os pronomes. Ben, colocamos os verbos, van antes do verbo, que ten que ir os van despois. Para xente que non ten así ninguna idea, pois sabes, desde con esta canción, pois existe un mnemotécnico bastante sinxelo, un caso, está o do nunca, o do ningén, o do nunca, para de xeral, bueno, algo saca, non? Se funciona con luces, se non que siga clase, pois algo saca. Pero antes de facer xa clásico do pronomeado, temos un concurso, Pablo. Os versos magnéticos al lado, que alguén dentro do público vai levar para a súa casa. Os versos magnéticos al lado, como o seu propio nome indica, Son magnéticos. son versos A ver, magnéticos. Este é un xogo que recomendamos para todas aquelas persoas que en vez de salir a ganar este kit de versos magnéticos, son versos, sí, o show, bueno, de Lucía e Neus, pues que se poden compoñer infinitude de poemas que despois, pues, que sodes profes, podes poñer a vosos alumnos na clase, por exemplo, que se vería como autor. Este é un xogo que recomendamos a todas aquelas persoas que tenden a nevera de metal. si quedan fora de concurso a xente que teña placas de madeira por fora de nevera. Non, xa tedes unha inversión do seu día, pero ahora non parece para o concurso. Ben, este é unha nos gusta nos decir que isto é un bonito sistema para facer poemas costilleta colacao. Poemas costilletas colacao son aqueles que isto está pensado para aqueles momentos nos que chegas a casa a xanto de mañá. Por exemplo, 10 de ano. E non sabes se antes comer unha costilleta, deixar unha costilleta ou tomar colacao. Neses momentos de indecisión que estás ali ca porta da nevera aberta, co gasto eléctrico que eso implica, pois é só un bom momento para cerrar a porta da nevera mentre te decides, colles e faz un poema. Vale, isto, como todos os xogos de Galicia, sempre funciona. Vamos a facer unha demostración, vamos a facer ahora mismo un poema da Galicia en cero como. A ver, empecé. Morta a cadela
cando os abrigos? Vámonos de aquí. Aquí, tan arriba, Porque me gustabas. para sentir tanto con tan pouco. Como a noite sobre os tellados. Nada virxe, Meu amor de lingua salvaxe. para entendernos. Con corpo de cama mudada. Home, foi non. Maravilla, bueno, xa vos dixen que isto funciona sempre. Tudo aquí sabe o próximo que debe pagar a vida. Ben, entón, se son de vos ou unha de vos vai ser o agraciado ou agraciada que leve para casa os poemas versos magnéticos. Que non, pero para conseguirlos necesitamos un voluntario ou voluntaria e hai que saber colocar e descolocar tamén os pronomes átomos. Queremos centralizar unha frase do castelán ao gallego. O público normal, pedimos que a traducción por quer dizer, a xente que leva toda a parte encerrada, así, entre cuitas, gramáticos e tal, pedimos que a traducción ao gallego sin mal, colocando aí os pronomes. A vos vamos a pedir que lle coloquedes os pronomes mal, porque queremos que volver a quitar máis traballo. Entón, necesitamos un voluntario que venga a facer a traducción. Para vos, traducción. Ben, sen medo, por favor, un voluntario ou unha voluntaria. Se non ten que ser alguén forzoso, claro, e é feo e é violento. Ui, está desansiosa. Non por raro, que se escrita vai. Por que te tes medo? Que pode pasar? Que o pagades xa é. Que vergonza, que verdade. É unha frase moi sinxela, home. Non me preocupes, sempre xa é. Pasou unhas dúas veces que a frase que traduce a xente repite en español igualmente. Damos espera. Chegamos a versos, A ver, esa frase, se non vamos aquí, esta a la gente non sabe, aquí non sabe que se llame. Non xa temos nas nosas carreiras, por favor. E temos aí voluntario, aí non pudo remexer. Ai, non foi, Ben, Soraya, tens que traducir o galego colocando moi mal os pronomes a seguinte frase. Doctor, se puede, lo siento, es que me retrasé. Doctor, se pode. O sinto, é que retrasei. Pero figurado, ese sí que te lo pago de los pronomes. Eu me tratado como ler un poema de Lucía Bravo que é, pois, o verniz cultural de non sei se tiene que ver. Eu te amo. Aquí lo veo, xa o viste. Eu te amo. Verte. Verte. Ninguén te amará. Ninguén te amará. Ninguén, porque eu amo-te da força das mareas. Eu amo-te do limpo do vento. Eu te amo na distância do tempo. Eu amo-te carne da carne. Que ben que existe. Que tranquilidade. Comprobar que me mentí. Aquel día que dije que a ti te inventaran suyo de as paredes. Como é a poesía? Que tiro dela para celebrar o tempo na nosa cama e insultamos candelas ni cara. Tanto desa postura da boca, desa postura da boca, non a merece o aire. Eu te amo como leva a chorar. Eu te amo
en pranto eu, enfiando perdido en la calma eu, enfiando tanto arrastrando caras eu, enfiando tanto eu, amo-te tanto eu. Podemos facer unha cousa moi bonita, que é despedirnos con algo triste, en vez de despedirnos con algo alegre. Como una anécdota de Teño que facer o truco de que non tengo nada de texto. Imos rematar, ahora xa fora coña, imos rematar con un éxito da nosa xeración, que é unha canción que, bueno, da nosa xeración, ben, un éxito dos 90, vale, que tamén a nosa xeración tamén, ben. Esta é unha canción que nos chegou a nós a través de Nirvana, pero realmente é un clásico así do folk americano, diferentes versións, e todas as versións se repiten varios elementos, a moza que escapa, o mozo, o home asesinado e tal, e a nós, cando non éramos adolescentes, eu What Did You Do Last Night, que fixeron famosos Nirvana, naquela plague da MTV, a versión que tamén sei, entonces, cando nós conocemos a canción, eu nunca fui moi consciente, pero é unha canción así, eu estaban de aquel gusto super celoso, non? Que lle daba pouco ben, que estábamos unidos polas tropas e todo o mundo lle parecía unha merda, pois, claro, colábanse todos eses sentimentos negativos en todo canto escribía. Sin embargo, así andando o tempo, metísome na cabeza que era unha canción bastante machista. Entonces decidimos darle unha volta, traducila para faller para darle unha volta. E acompañámosla con un texto que non é máis que unha denuncia contra a violencia que se exerce día tras día contra as mulleres, máis concretamente contra os asesinatos machistas que son o terrorismo deste século, amigos, que esta se volvió. Entonces, queríamos rematar con isto, tendo na memoria a todas as mulleres asesinadas este ano. Muchísimas gracias por convidarnos de Linda destas jornadas e gracias tamén ao Gaiteiro, Barú. Sí, estuvo ben. E casi xa un pouco ainda topeime co francotirador que ten aquí. Que normalmente os fines de semana xa lle dá o día libre, pero si que dar por si acaso non hacía falta. Dice, tío, dale, vamos a bajar tu lado. Perdeu tu nome para ir a dar risa. Oye, francotirador porque ten familia na que Porque traballar, tradicionalmente na miña vila dos narcotraficantes. Ah, que al final tengo unha ñaña familia, Por ahora, que prometemos o cabal de Baixona. Onde o sol não fecha, é frio, vazio, bailar. Mira o ben. Este é o tren máis longo que te xamais usou as túas terras. É un espectro de Lusecús que chama polo amor á noite. E son miles, son enxames, son lexión, son número mítico. Son as mulleres mortas as que non soubeixes amar. De verdade, queres saber onde dormir. Eu vou onde o inverno vai, onde os rios, onde os rios, onde o sol não fecha, o frio fazia-os bailar. De verdade, queres saber
onde dormían, cando dormían co seu asasino. Baixaban o solto escuro da tua cabeza en pé. Todas elas eran estrelas que podían abrir o día, podían facerte brillar, podías brillar por elas. De verdade, queres saber onde dormían? Dormían ao teu carón. Yo me voy de alrededor, no veo fresco de nos, o corpo nunca apareceu. Afinal, parte del nunca había de treno, a súa cabeza escoitando chegar. Podías brillar por elas. Non falamos do brillo que ten o ouro, que vale unha boa verdade, porque é outra moeda que se cambia no amor. Se ti soubeses algo disso, se soubeses algo de amor, porque poden parecer insignificantes, pero cando menos, certos artrópodos levan esa masa lumínica no seu ADN. De verdade que o queres saber. Agora que o tren incendia os teus campos, todo o canto posuíches, se soubeses algo de amor, se soubeses algo disso, sería o teu corazón o que ore sobre as vías, e non ese ojo que se bate nas pernas. Eu vou onde o inverno vai. Eu vou onde o inverno vai.